A Xunta presenta unha guía de boas prácticas nos miradoiros para garantir a súa integración coa paisaxe. O acto tivo lugar na Pedra da Rá. O Miradoiro da Pedra da Rá acolleu esta mañá a presentación da Guía de Miradoiros lanzada pola Xunta en colaboración coa Escola Galega da Paisaxe da Fundación Juana de Vega e o Instituto de Estudos do Territorio. Ao acto acudiu a conselleira de Medio Ambiente Ángeles Vázquez, que presentou a publicación que recolle toda unha serie de recomendacións co dobre obxectivo de fixar uns criterios básicos á hora de seleccionar novos puntos de observación e á vez determinar as pautas a seguir en futuras actuacións tanto para a mellora como para a habilitación de novos espazos. En total, foron analizados 144 dos 472 miradoiros inventariados en todo Galicia. Esta guía do que trata é de seguir explorando. Por un lado, xa no ano 2016, cando aprobamos o catálogo da paisaxe de Galicia, identificábamos 472 miradoiros. Eses miradoiros témolos que seguir explorando, pero tamén os temos que seguir acondicionando. E, por outro lado, temos que decirlle ás corporacións que bo ter miradoiros, pero onde ubicar eses miradoiros, como facelos e como integralos. O presidente da Fundación Juana de Vega felicitou á conselleira pola iniciativa de impulsar unha guía centrada nos miradoiros, un documento moi importante para unha comunidade tan rica en espazos deste tipo como a galega. É moi importante esta guía de miradoiros. É unha referencia, porque hai moitos sitios onde se poden, non sei, me dixeron 300 ou 400 en Galicia. Hai moitísimos espacios, este é un país moi rico. Entón, esa é unha iniciativa importante. Como foi, nós xa colaboramos tamén con unha guía para espacios públicos, outra de valados. Ter referencias aos arquitectos, aos paisaxistas, aos enxeñeiros, todos que traballan no rural, as propias corporacións locais, é moi importante. Entón, hai que darlle difusión e apoiar moitísimo que se fan estas cousas, non? É un síntoma de que somos un país que pouco a pouco vai se comportando como un país desenvolvido que é, tendo normas, tendo orientacións, tendo calidade. Na Fundación sempre que no seu momento, xa hai 20 anos, pusemos en marcha a Escola Galega da Paisaxe, pois sentímonos moi orgullosos de colaborar en estos temas que teñen moito percorrido. Neste sentido, a guía propón tamén unha serie de solucións prácticas para corrixir e optimizar determinados problemas detectados a raíz da análise e cuxa aplicación resulta de interese a nivel xeral, pero tamén para os distintos axentes e administracións que interveñen na identificación, mantemento e divulgación dos miradoiros. Porque sabemos, a través dese estudio que se fixo, pois coa colaboración de a Escola Galega da Paisaxe, da Fundación Juana de Vega, que tamén temos que mellorar certos miradoiros, e temos que mellorar esa identificación, e temos que mellorar esos materiales, sobre todo, uns miradoiros que han de ser sostibles no tempo, con unha mensaxe, esa mensaxe para quen disfruta deles, que hai que conservalos, que hai que mimalos. E unha mensaxe para as distintas administracións. Debemos de guiarnos por esta guía que é pois o mellor que imos ter en relación aos miradoiros. O alcalde ribeirense, presente no acto, incidiu en que os miradoiros non só son enclaves desde onde apreciar unha paisaxe espectacular, senón que se debe facer dos mesmos uns espazos maravillosos. Non só pois poder contemplar todo un parque natural, o máis visitado de Galicia, senón que o propio miradoiro fora en sí un lugar de referencia. Eso só se fai pois desde o cariño ao que son unhas normas, o cariño ao que ten que ser unha forma de actuar. Aquí, a través do arquitecto Carlos Seoane e a través da empresa Solgrani, creo que era a nosa intención, ser respetuosos co que había e facelo a través de materiales nobles. Espero precisamente que esta guía pois sirva para manter
ese respeto que todos e cada un dos lugares emblemáticos de Galicia teñen que ter. A partir deste estudo, elaboráronse 10 fichas máis polo miúdo nas que se tomaron como exemplo outros tantos miradoiros, entre eles o da Pedra Arrá, tanto polos seus valores paisaxísticos como pola calidade das intervencións realizadas co fin de acondicionalos e a representatividade destes enclaves sobre o conxunto da comunidade.